que non forman parte. Entonces, aí, naturalmente, o que xi sei eu, que en este ano, por exemplo, 2014, polo DIRCE, o Directorio Central de Empresas que elabora o INI, e que ademais o IGE o colle, entonces aí están, das empresas que están en Galiza, cantas teñen a sede fora de Galiza. 4.214, de acordo? Vale, aí temos ademais aí empresas de moita importancia, o sector financiero, que non están aquí para ganar unha peseta, seguramente, o sector enerxético, somos unha auténtica potencia, tamén ganan ben as grandes distribuidoras, todas as empresas manufactureiras de moita importancia que existen en Galicia, sin dúbida ninguna, por non citar o cinturón que hai alrededor de Citroën, etc., etc. Bueno, pois todas esas empresas, naturalmente, bueno, o propio Inditex non tributa na Galiza, tributou este ano 671 millóns no Estado español. Entonces, cal é o tema? Este é un tema que despois o Jora seguramente nos pode ilustrar moi ben, porque, naturalmente, se nós vamos ir ao sistema de concerto, nós temos que saber que dispoñemos de 11.131 millóns de euros como mínimo, os cuales non só é unha cantidade, que é o que pasa no sistema de concerto, é que, por exemplo, agora, nós non temos prácticamente competencias para facer mover os tributos. Temos competencias no IRPF moi limitadas, pero é máis, hai máis competencias en sucesións e donacións e iso, pero, ollo, cuidado, a titularidade das competencias cedidas sobre os impostos corresponde ao Estado.